nombre é Argelio Fernández, son o actual alcalde de Fonsagrada e presento má reelección polo Partido Socialista. Bueno, este é o Polideportivo Municipal. Neste ano vamos a cometer unha serie de obras aquí para mellorar esta infraestructura que é básica aquí no noso concello, e que basicamente é a mellora do que son vestuarios, zona de duchas, incluso algo dentro do que é a zona de gradas e sobre todo toda a zona da cuberta que está degradada e lógicamente hai que dotar dunha cuberta nova. É unha inversión anda nos 150.000 euros. Estamos aquí no que conocemos como Plaza do Museo. Ao fondo, á miña espalda, está un edificio de ladrillo no que se vai construir a residencia de terceira edad, que ten un coste ese proxecto de 2.100.000 euros, dos cuales o Concello vai asumir un 10%. É unha infraestructura imprescindible na Fonsagrada, unha infraestructura demandada durante muchísimos anos e que, afortunadamente, a Diputación tuvo a voluntad de poñer encima da mesa os cuartos para poder ejecutar ese proxecto que, como dicía antes, é demandado pola ciudadanía de Fonsagrada durante moito tempo. En esta mesma plaza tamén se vai construir a Casa do Concello, que tamén ten un montante de 850.000 euros e que tamén a financia a Diputación en base a un convenio que xa se firmou un tempo atrás. Eu creo que a Diputación, que está facendo un gran traballo no Concello da Fonsagrada, dotándonos desas infraestructuras básicas para poder dar un mellor servicio á ciudadanía e estar cada vez máis á mesma altura que os outros concellos e que as mesmas características ten esas infraestructuras xa desde fai moito tempo. Con relación a estes próximos 4 anos a alcaldía da Fonsagrada, hai quen dice que o que pretendo é presentarme para despois dimitir para que o segundo sea alcalde. Eso non é cierto. Eu preséntome para ser o alcalde de Fonsagrada durante os próximos 4 anos e para poder desenvolver todos esos proxectos que ahora mesmo temos en mente e o que nos vai surgindo durante toda os 4 anos da próxima legislatura.